A versión actual de Shotwell ofrece tamén unha serie de ferramentas para editar as fotos. Non é que sexan unha maravilla, non son potentísimas ni dan moitísimas opcións, pero está ben para o que precisamos na clase, chéganos na maior parte das veces. Como o facemos? Bueno, pois temos aquí unha serie de ferramentas, como pode ser rotar, mellorar, pero nos aparecen máis se facemos dos veces sobre a foto, clicando e abríndose. Doy aquí e xa nos aparecen outras posibilidades. Vamos ir por orden. E recordade sempre que cada unha das accións que fagamos de edición sobre a imaxe podemos volver a desfacela dándolle a desfacer ou refacer. Outra cosa que temos que saber é que este editor non é destructivo, é dicir, que non modifica as fotografías orixinais. Calquer cambio que lle fagamos á foto, por exemplo, axuste, lle damos aquí, facemos así, ala, pois, e damos a aceptar. Isto quere dicir que a foto non vai estar así para sempre, sino que podemos darlle a refacer, desfacer axuste, ou incluso volver facer un montón de axustes sobre esta foto e logo volver á foto original, que saberemos como se fai. Entonces, desfacer axuste. Que posibilidades temos? Pois a de rotar. Podemos rotarla así. Se prememos control sobre o teclado, nos aparece a outra posición, que é rotar en sentido antihorario. Tamén poderíamos rotar varias fotos ao mesmo tempo. Pois que queremos rotar estas tres. Pois a selecciono e doulle a rotar. Bien, moi doado. Tamén podería conseguir facer unha imaxen especular da foto. Para eso teño a foto, vou aquí e lle digo mirror. Mirror en inglés significa espello. Por tanto, como vemos, nos cambia a foto bueno, fai unha imaxen especular. Bien, poderíamos tamén facer un realce automático que se podría facer con este botón aquí que pon mejorar, e sería un dos xeitos máis doados de mellorar unha foto sin saber moito, sin ter nocións de fotografía. O que fai é analizar as cores da foto e as contrasta e as axusta para crear unha imaxe mellor. Este sinxelo paso pode sacar cores e detalles que se perderían debido a cuestións de iluminación. Por exemplo, vamos a ver. Isto sería como consideraría el que melloraría a foto. Eu personalmente, que me gusta a fotografía moito, pois teño moi claro que está bastante mellor así, porque non teño estas zonas tan oscuras como el decide que sería así mellor. Por lo tanto, isto habría que usalo pois con cuidado. Vamos a ver outra foto, a ver como supuestamente non la melloraría. Vamos a ver esta foto, por exemplo, mejorar. Esta foto, sin embargo, pues non la aclara máis, que tampouco me acaba a mí de convencer. Pero bueno, estas fotos xa están editadas por min e xa as teño a punto, por tanto, pois será difícil que a máquina decida por mí, porque estaba xa ao meu gusto. Pero, bueno, que a veces pode ser interesante xogar con estas ferramentas. Outra das posibilidades e que vamos a empregar moitas veces é a ferramenta crop, que é a de recorte. É para reducir pois, a área dunha foto. Si eu dou aquí a crop, vemos que nos sae un rectángulo. Si presiono, fago clic en riba do rectángulo, vemos que nos sae unha cuadrícula que representa a regla dos tercios para axudarnos a encuadrar ben e a compoñer a foto. Vemos que si me vou aquí para os lados me permite alonxar e estirar este cadrado ou ben nun dos vértices, afectando tanto ao eixe horizontal como ao vertical. Entón, imaginemos que quero un detalle pois da cabeza nada máis, pois me permitiría recortar isto. Bien, unha vez que o teño feito, doulle aquí a aceptar e me quedaría así xa a foto. Teño máis posibilidades, vou desfacelo, vou dar outra vez aquí a recortar. Si vamos aquí, me dá unha serie de posibilidades que son a de cadrado, tamaño pantalla,
me dá a posibilidade de tamaño original, 4 tercios, de tamaño de carta, aquí está, etcétera. Eso xa para en tamaño postal, etcétera. Eso vai en función de gustos e en función das necesidades. A veces, pues, para unha presentación digital, pues necesitamos ao mellor un detalle na máis que da cabeza e o resto pues non nos interesa. Vamos a poner por caso. Pues o empregaríamos aí. Si queremos facer ao tamaño que nos queremos, ten que ser nesta opción, Unconstrained. E selecciono como queiro. Aí está. Bueno, unha vez que teño a zona que eu quero, acepto ou cancelo. Vou dar que aceptar. Bueno, outra opción que nos permite o programita é pois corregir o efecto dos ollos vermellos. Para eso tal efecto teño aquí unha foto, teño aquí esta rapaza, que neste caso, así como o resto das fotos son miñas, da miña autoría, esta descarguei na internet, así que se alguén a recoñece ou se ela mesma se ve neste tutorial, pido disculpas por tomarme a licencia de baixar a súa foto de internet, pero estaba pola rede. Clico e me din aquí que teño esta opción, que é a de ollos vermellos. Doy aquí e se me dá a posibilidade de poñer unha pupila e axustar o tamaño, como é o caso, aquí así, e aplico e volvo a repetir o proceso. Aí está, e aplico. Pois xa está. Eliminamos o efecto ollos vermellos, como ben se pode ver, e dun xeito moi rápido e doado. Únicamente hai que darlle aquí e axustar o tamaño da pupila e o soluciona nun plis plas. A verdade é que é moi doado e rápido. Outra posibilidade é o botón axuste, que nos ergue que nos abre aquí, perdón, unha fiestra flotante, que é esta, na que así nos dan diferentes posibilidades por unha serie de controis. O tempo de exposición, que é o, por así decirlo, pois o máis claro ou o máis oscuro que pode estar unha foto en función de o tempo que estivera a cámara, o sensor da cámara en exposición á luz. Por exemplo, esta foto pues requeriría un poquito de iluminación así, quedaría moi ben. Saturación tamén, o que saturamos as cores, máis saturadas ou menos saturadas. De feito, se as desaturamos nos quedaría en blanco e negro. E se saturamos nos quedaría pues demasiado intenso. Vamos aquí, quedaríalle unha cor de cerdita, pobre chica. Deixámoslo por aí, unha cousa natural, vale. Logo tamén podemos darlle unha matiz, unha dominante. A foto pode ser pues moi verdosa ou no caso contrario, pues moi maxenta, como vemos aquí. Isto tamén, pues normalmente os matices non deberemos tocalos para respetar os matices da foto original, pero se traballamos en foto creativa, pues pode darnos un bo resultado. Outra cousa é a temperatura de color. A temperatura de color nos indica que tipo de temperatura de luz queremos para esa foto. Básicamente, se tiramos cara á esquerda, o que facemos é enfriar a temperatura, é dicir, nos dá colores azuis. Isto sería moito, pero nos permite, pues, ao mellor corrixir unha foto que está demasiado cálida e queremos corrixila cara ao frío. Ou o mesmo, temos unha foto que é fría e queremos corrixila, queremos darlle un punto de calidez. Entón tiraríamos para a dereita. Canto máis a dereita, máis cálida a foto. Por último, temos aquí este botón que é para retocar as sombras, que é para iluminalas. Entón, canto máis lle demos, máis nos ilumina as sombras. Tampouco convén pasarse demasiado. E por último temos aquí estos controles que nos dan os límites, os umbrales que queremos na fotografía. Tampouco é que se non se entende moito fotografía non é que se vaya a empregar moito, e para o que é un uso normal cotiá da clase, a non ser en clase de plástica, etc., tampouco que se vayan a tocar moito estes controles, a non ser pues a saturación e o tempo de exposición para aclarala unha foto ou escurecela un poquinho. Bueno, pues con esto está máis ou menos visto as posibilidades de edición. Vamos ver unha última cousa,
que son as posibilidades de axustar a hora e data. Entón, imaginemos que estas fotos queremos axustar o día e a data na que e a hora na que foron tomadas, pois porque nos equivocamos cando as collimos ou queremos cambiarlas pola razón que sexa. E para eso, clicámolas, vamos aquí onde pon fotos e a opción axustar fecha e hora. E escollo pois o día, pois, poñamos que foi o 7 de novembro. Ala, pois damos a aceptar e ala, temos unha nova data aquí dentro destas fotos. E con isto pues queda máis ou menos visto as posibilidades de edición que ten o programa.